Imos xa ver a casa de Richard Gere, non? Todo o mundo quere vir a Galicia. Home, que están aí, nos contaba Miguel Mandallo que xa puido atisbar os primeiros paparachis, os primeiros fotógrafos, tratando de captar esa imaxe desa casa de 10 millóns de euros que o actor e a súa muller, Alejandra, coruñesa, que veraneou toda a vida aí en Oleiros, pois nada, acaban de mercar na localidade de Miguel Mandallo. Moita expectación por aí. Rocío, que tal todo? Como nos gusta o salseo, Por favor, teño ás miñas costas a nova casa de Richard Gere e de Alejandra. E de feito foi un anaco, tiñamos aquí un paparazzi que estaba co trípode, ca cámara, todo profesional, de verdade, agora estamos só nós, pero mi madriña, temos moita expectación aquí, porque mercou esta casa por, agarradevos ben a cadeira, a mesa, calquera cousa, 10 millóns de euros. E que, por favor, ten unha superficie total de máis de 18.000 metros cadrados. Conta con piscina, pista de tenis, moitísimos xardíns, un pinar e acceso directo á praia. Como sabemos, como ben dicías ti, Alejandra Silva é coruñesa, entón, pois, xa coñece ben a zona. Esta casa está xustamente entre Santa Cristina e Bastiagueiro. Eu, a verdade, con mitade da casa conformábame, que me dera un así. Pero, bueno, é normal que merquen aquí, porque boa comida, boa xente, as mellores praias de toda España do mundo. É que ata as estrelas queren quedar aquí, en Galicia, Rocío. As estrelas ven que pode, non? Pasada de casa. 10 millóns de euros, Bernardo. Bueno, calderilla, non? Vamos a rascarnos un poquinho o Vou peto. dicir unha cousa, que a min non me gusta fardar, pero eu dende a casa beso Santa Cristina. Ah, sí? Podo abrir a ventá e dicirlle, Richie, manda unha foto ca cuca. Que che mandamos unha Pois a ver se moves fíos. Bueno, María, que che parece? Bueno, eu xa estuve buscando no Google Maps exactamente onde está a casa, sei perfectamente onde está, porque eu vou aí co can á playa de perros, que se chama, que non é exactamente, non é que poidamos levar os cans, pero sí que todo o mundo leva o can, porque é unha máis apartadiña ali, e pola costa arriba xa está a casa, o sea que agora irei moito máis, porque xa me gusta a min unha terraciña que hai ali, Manel, na esquina, non sabes? Unha terraciña así abrigosa, e agora irei moito máis a ver se os vexo. É verdad que xa hai máis de un ano que está... Deixa a tarxeta, porque te chaman para ir a domicilio. Deixa a tarxeta para que veña a peluquería. Ou vaste a A ver, de domicilio. Santa Cristina a Horta. María con cara de poucos amigos. Que che pasa? Pero moito che gustou o vello. A ver, teño admiración por Richard Gere, e logo hai un ano que busca casa, estamos a punto de que chegue tamén Julio Iglesias. Teño unha chamada por aquí que chega estes días a Galicia tamén. A ver, Me cando parece vai que a antes Piñor, estuvo mirando efectivamente. por Valdoviño, porque eu teño noticias que anduvo por Valdoviño mirando, e ella era mellor que a que ten. Ah, sí? Por culpa do yodo, pasear por aí pola playa, o yodo ibella moi ben, porque ti fijache na fachada da casa, se non parece un residencial de Mira, vello, mira, aí estamos de verdad. vendo, Manel. Aí temos a casa en directo. A nova Parece, casa de parece Richard residencia de ancianos tamén. Sí, pero que son... Envexa. Son moi envexa. Pois será O eso. ti tes 18.000 metros cadrados de terreo. De terreo. Ai, Dios mío. Vas a char, vas a char. Señora, va a quitar tanto xardín, Sabes que pasa? Que a Dios mío. veces son moi discretas por fora, así como máis austeras, e logo dentro ten... Bueno, Aí está o truco, claro. La leche, hasta embarcadero propio. Ai, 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 ai. Mira, vou vos a dar unha opción máis asequible, Para todos os nosos petos,